Voluntarios de toda Galicia traballan simultaneamente en 5 zonas castigadas polos incendios deste verán. Están repartindo palla e sementando trigo para combater as escorrentías de cinsa ás captacións de auga. Un traballo de recuperación tralo lume no que a Xunta inviste 500.000 euros. A localidade de Santa Baia de Montes, en Cualedro, é unha das zonas onde están actuando os voluntarios. Neste concello arderon este verán 8.000 hectáreas, o 70% da superficie. Agora os riscos son as escorrentías de cinza que ameazan as captacións de auga para o consumo. Nós estamos traballando para frear a erosión, non? O que estamos botando de palla con unha certa espesura para que despois cas chuvias agora do outono pois non se leve a terra fértil. Primeiro sementan trigo e sobre o gran esparexen palla para soxeitar o terreo nas zonas máis danadas polo lume. A zona a defender é esta, que vemos que se a movemos e ven a auga, despois a arrastra e os leva aos cursos fluviais. Eu traballei de bombeiro forestal no Brao e o noso xefe de brigada mandounos o que había o voluntariado e nada. Síntome ben comigo e con ver que hai xente que axuda a recuperar todo o que se perdeu. Esta acción, na que colaboran a Consellería de Medio Ambiente e a Dirección Xeral de Xuventude, arrincou simultaneamente en 5 puntos dos máis castigados polos lumes deste verán. Na Serra do Invernadoiro e nos concellos de Chandrexa, Manzaneda, Vilamartín e Cualedro. Nesta campaña pois destinamos 500.000 euros, pero en patrimonio natural disporemos no vindeiro ano de 48,1 millóns de euros, que Ourense incrementa un 7% a súa partida. Continúa tamén o reparto de alimento para a fauna das zonas afectadas polo lume.